Seguramente a moitos de vostedes lles veña á mente algún que outro trámite que con maior ou menor agrado tiveron que facer nesta antiga sede de Facenda en Pontevedra. O inmoble leva pechado 15 anos e hoxe as cámaras puideron acceder a él, coincidindo co inminente inicio dos traballos da primeira fase da súa rehabilitación. Anunciar que as obras de reparación da cuberta, que a primeira fase da recuperación integral do edificio, pois están a piques de comenzar. Cun orzamento de 600.000 euros, foron adxudicadas á empresa constructora Oreco Balgón, e trátase, pois como decía antes, da recuperación da cuberta precisamente para evitar daños e problemas que se estaban producindo polo mal estado da mesma. Esta é a primeira parte dun ambicioso proxecto de rehabilitación integral que suporá un investimento de 18 millóns de euros. A redacción dese proxecto xa foi adxudicada por 800.000. É unha obra importante en termos económicos e, sobre todo, delicada en termos arquitectónicos, porque ao final trátase, pois de manter unha estrutura, un edificio histórico declarado ben de interés cultural, que é verdade que dende que era o convento dos franciscanos pois sufriu xa modificacións importantes a partir da desamortización para utilizalo como edificio administrativo, pero aínda así pois hai que ser especialmente cuidadosos. O subdelegado recoñeceu que esta reforma vai ser tan longa como complicada. Non quixo dar unha estimación de prazos, pero salientou a importancia da súa recuperación para a cidade de Pontevedra, cos seus novos usos como arquivo provincial. O actual arquivo pois ten deficiencias, especialmente en relación co propio tamaño, ca capacidade física, e o uso vai a ser ese. Está xa definido polo propio Ministerio e, polo tanto, pois aí non hai ningún cambio, e ademais co antecedente pois moi similar, inda que en aquel caso o edificio estaba en peores condicións que este do Arquivo Histórico Provincial de Ourense. O Arquivo Provincial de Ourense, do mesmo xeito que se pretende facer aquí en Pontevedra, sitúase no antigo convento de San Francisco, reconvertido para estes usos dende o ano 2020.